Réplica, señor Sánchez. Señor Feijóo, co fácil que era contestar, ¿qué criterios clínicos justifican que haya pacientes que agardaron hasta 8 meses por un tratamiento? ¿Cales fueron esos criterios clínicos? Non contestou, é evidente. Vostede non respalda os profesionais da sanidade pública. Vostede fai escapismo e endosalles a responsabilidade. E máis, vostede durante meses non os escoitou. Eses profesionais foron os que máis denunciaron a situación con cartas que constan na denuncia da Fiscalía. Fixérono tamén vostede, señor Feijóo, que son o primeiro goberno procesado penalmente pola relación entre criterios orzamentarios e mortes. O primeiro goberno tamén o fixeron, e tan dirixentes foron que son o primeiro goberno relacionado por isto. Señor Feijóo, o cumprimento do objetivo do déficit do que tanto presume está construído sobre cousas como esta. Por que non explica por que en Galicia o 28 de xaneiro se seguía funcionando con criterios obsoletos e xa superados por ampliacións dos criterios do Ministerio de Sanidade? E tuvo que ser a plataforma de afectados pola hepatitis C quen denunciase e quen fixese que, por exemplo, os maiores de 70 anos si pudesen recibir estes tratamentos que xa os podían recibir noutras comunidades autónomas, señor Feijóo. Explique eso e deixe de andarse polas ramas. Todos coñecemos a historia. Quen denunciou, porque isto ademais, señor Feijóo, non o traemos a touro pasado. Isto denunciámolo nós, denunciaron os médicos, denunciaron os colexios de médicos e denunciou unha plataforma con antelación e vostedes negáronse. Mire, o 11 de febreiro, o mismo día que enterraron a Isolina, aquí votouse unha PNL presentada pola plataforma que pedía que se trasladasen os tratamentos sin pasar pola subcomisión. 11 de febreiro, vostedes votaron en contra. O 24 de febreiro presentábase en Madrid o borrador do plan estratégico que eliminaba a subcomisión. Vostedes, unha vez máis, foron máis papistas que o Papa. Os campeóns dos recortes, en eso sí que son os campeóns. E fala vostede de equidade. Remate, por favor. Que equidade hai cando hai casos cas mesmas características que foron denegados e outros admitidos? Que bon procedimento había cando se presionou a propia conselleira e se saltaron todos os protocolos para darlle o tratamento a un enfermo, señor Feijóo? Pida disculpas, señor Feijóo. Pida disculpas polas súas políticas. Pida disculpas polo desprecio que tuvo e polos ouvidos sordos que lle fixeron os profesionais da sanidade e os enfermos. Moitas gracias. Gracias, señor Sánchez.